O Día do Carmen é un día especial para este grupo de xubilados de Vilagarcía. Son os xubilados da Casa do Mar, que dende hai case 2 meses non poden acceder á súa sede, que se atopaba na Avenida da Mariña. En primeiro lugar, estamos celebrando a patrona da entidade da Sociedade de Club de Jubilados Casa do Mar de Vilagarcía. Temos que celebrarlo aquí fora, porque o ISM vallounos todo eso, prohibíndonos o acceso a nosa sede. Según eles, o cerran por motivos de seguridade. Non sei que seguridade buscan, e xa que o vigilante anda por aí por fora, dentro da valla, ese señor non co vin con casco. Os motivos que esgrimen dende o ISM é a falta de seguridade da edificación, aínda que dende o colectivo admiten non coñecer os motivos exactos. Que máis que nada o cerrarnos, o vallarnos o edificio é unha obsesión que teñen algunhas persoas por botarnos fora dai. Non lles importa que seamos persoas maiores. Non, hai que botarlos fora porque aí non interesa telos e punto. Porque ahora mesmo non damos votos. Os membros da Asociación de Xubilados achegáronse ata o parking do edificio despois de asistir á misa en honor da Virxe do Carme para levar a cabo unha xornada festiva, pero como lles decíamos ao comezo, tamén reivindicativa. Foi cando nos vallaron, porque ao vallarnos o acceso, entonces, claro, puñamos a denuncia, pero esta foi no xulgado, non foi en comisaría. Desta denuncia todavía non sabemos nada. Polo de agora aínda non teñen unha solución para a súa sede, aínda que admiten que a presidenta da Autoridade Portuaria de Vilagarcía lles ofreceu establecerse na parte baixa da antiga comandancia da Mariña.